Estas son as novas instalacións do Obradoiro de Hostalaría da Mancomunidade do Salnés. Logo de moitos anos no Club Náutico de Sanxenxo, a Mancomunidade acaba de alugar este local de 300 metros cadrados en pleno centro da localidade. Desde o Concello, estivemos buscando como podíamos facer para ter unhas boas instalacións para que o Obradoiro de Hostalería que facemos desde a Mancomunidade do Salnés poder seguir en Sanxenxo. Eu quero lle agradecer aos donos do local que chegaran a un entendemento, a un acordo, porque creo que esas cousas facemos ben, esa xunta sigue apoiando, e nós creo que vamos a apoiar os concellos todos que representamos a comarca do Salnés. Temos o Obradoiro de Hostalería por moitos anos por diante. Eu creo que as instalacións son magníficas, son boísimas. A adaptación do local ao Obradoiro supuxo un investimento duns 40.000 euros por parte da Mancomunidade. Os primeiros en desfrutar destas novas instalacións son os 20 alumnos da 14ª edición do curso, o que a Xunta destina medio millón de euros. Ademais, cunha novidade, a duración do Obradoiro aumenta pasando de 9 a 12 meses. Vos vades a ter a sorte de poder estar vos formando durante 12 meses. Isto é grazas á colaboración neste caso da Mancomunidade do Salnés, que a presidenta a cabeza e todo o seu equipo, e da Xunta. A Xunta aporta para este obradoiro medio millón de euros, pero bueno, fai unha aportación en base a un proxecto que realizou a Mancomunidade, un proxecto moi acaecido. A formación que se imparte neste curso é fundamental para seguir mellorando os servizos vinculados ao turismo como a restauración en toda a comarca do Salnés. A presidenta da Mancomunidade pedíalles hoxe aos alumnos e alumnas do Obradoiro que aproveiten esta oportunidade única. Vos sodes a nosa bandeira, sodes as persoas que cara a cara tratades coas persoas que nos visitas. Cando se vai a xente falando da nosa hostelería, vai a falar de vos, e por iso é tan importante a vosa formación. Eu diría que sodes uns privilexiados e privilexiadas, porque desde a Mancomunidade do Salnés entrevistamos en este proceso a máis de 100 persoas, e vos os 20, fostes os seleccionados. E lembra Marta Giraldez que a calidade do Obradoiro tradúcese nun índice de inserción laboral do 100%.